creamos impás na aldea de Grados, que é a aldea de Alba, entre as montañas do macizo central ourensano. De fondo, comezaba a enchandrexa de queixa un incendio que hoxe, 12 días despois, segue activo e converteuse nun dos máis grandes da historia de Galicia. Como pode arder unha aldea? Como pode ser que no ano 2025 haxa persoas que se viron na obriga de deixar os seus fogares e os seus animais impotentes, vendo que non había medios suficientes para facerlle fronte ao lume? A Broa é un entorno de resistencia. Carballeiras e soutos centenarios protexen os nosos montes e nós temos o deber de coidalos e limpalos, xa que nos últimos anos xa non son capaces de regenerarse. E o lume non só arrasa os bens materiais, senón tamén coa memoria, historia e cultura de moitos dos nosos povos. Gustaríanos amosar solidaridade co colectivo de profesionais de prevención e extinción e coas persoas que se manteñen nas aldeas, como a nós, para tratar de facerlle fronte aos lumes, agardando que chova. A nosa historia, a nosa, seguirá sendo unha historia de superación. A historia de Zarracós seguirá sendo unha historia colectiva na que, como carballos, temos que tendernos as ramas. A historia dunha aldea que naceu e que continúa. A historia da xente que se apoia nos momentos difíciles, que se axuda e comparten a esperanza de seguir habitando e coidando os espazos naturais para construir un futuro. Grazas a todas as persoas que estades aquí, grazas á Asociación de Veciños, á Comisión de Festas e gracias aos montes por respetarnos e as persoas. Así que, bueno, agora que